Eu non nacín galego falante, porque procedo dunha familia leonesa que emigrou a Argentina. Pero meu pai, cando saíu da súa pequena aldea de León, era un labrego de 14, 15 anos, chegou con dificultade a Vigo para embarcar e en Vigo fixose a promesa de que se algún día gañaba algúns cartos era a cidade onde quería vivir. Efectivamente, cumpliuno, estableceuse aos 20 anos ao retornar da América e alí nacín. Lóxicamente, nos colexios onde facía tanto o primeiro ensino como o segundo, falábase castelán. E comecei a falar galego na Universidade de Santiago. E falei galego porque era un idioma de rexeito contra o réxime establecido. O réxime do dictador Franco era un réxime, lóxicamente, castelán falante. E nós, un pequeno grupo de estudiantes, utilizábamos o galego como unha lengua de protesta. Tamén tiven a sorte de ter entre os meus profesores, porque eu estudiaba simultaneamente Dereito e Filosofía e Letra, a don Ramón Otero Pedrallo e algún outro que, se non era profesor, ia por ali a falarnos, como Vicente Risco ou Carballo Calero, e con eles practicaba, aprendía e pude falalo. O escribilo foi moito máis tarde. Despois a miña vida levoume por todo o mundo como correspondente de prensa, por Europa, por América, por Asia, pero retornei a Santiago no último destiño, cando eu xa tiña uns 60 anos, 50 e tantos, 60, entón vinme obligado a retomar o galego como idioma de fala, porque na Axencia F na que traballaba querían que fixera uns traballos para os xornais xa en galego, e isto obligoume a aprendelo tamén escrito, coa modestia de que a esa idade comeza a facer xa a transmisión das palabras que sabe falar ás que sabe escribir. Así que ese é o pequeno historial de por que eu neste momento falo modestamente e escribo modestamente, pero con moita ilusión a lengua galega.